Acadar e mellorar o emprego das persoas con síndrome de Down o tempo que se procura a súa autonomía son logros que persegue o proxecto Trulla, a iniciativa que promove a Asociación Down Lugo e a Universidade de Santiago de Compostela inclúe un curso de habilidades empresariais que daba comezo hoxe na Facultade de ADE, no Campus Terra. A inauguración asistiu o deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, quen salientou a importancia de abrir os espazos da educación superior ás persoas con discapacidade e o papel do proxecto Trulla no fomento da súa formación e autonomía. A Deputación fai unha chega de 13.500 euros anuais a Down Lugo para o financiamento dos seus programas e actividades.